Gracias, presidenta. En primeiro lugar, dicir que o Grupo Parlamentario de Marea vai apoiar esta proposición non de lei. E ímola apoiar pois trata dun asunto fundamental para o desenvolvemento socioeconómico de moitos povos e vilas do país, fundamental tamén para o desenvolvemento cultural e a conservación patrimonial das mesmas, como é do Camiño de Santiago. Como temos defendido en numerosas ocasións dende Marea, insistimos na necesidade de reforzar o potencial do Camiño como elemento dinamizador por todo o país, máis aló das cabezas da comarca e da propia cidade de Compostela, puntos nos que a día de hoxe ten un efecto claro. En este senso, apostar polos outros camiños, as rutas menos masificadas, como é a do Camiño Sur, o Camiño de Inverno, que hoxe nos ocupa, é fundamental. Un paso necesario para a diversificación dos fluxos turísticos que, sen dúbida, podería acarrear importantes beneficios para as novas zonas receptoras. De aí que sexa fundamental o papel da Xunta a hora de acondicionar as sendas xacobeas. Acondicionar, sobra dicilo, mantendo a súa esencia fundamental, de xeito que se eviten transformacións de trazados, de camiños rurais en pistas, intervencións moi pouco respetuosas con patrimonio natural e cultural e que lamentablemente abundan no país. Sendas que acumulan numerosas deficiencias, a tal punto que a problemática que hoxe trae o grupo do Bloque Nacionalista Galego, as deficiencias do Camiño Portugués ou Ruta da Prata ao seu paso por Seixalbo, é un caso máis da inadecuada conservación dos camiños de moitos concellos do país. Tal como lembra a iniciativa do BNG, a liña estratégica 3 do Plan Director do Camiño sinala a conservación e mantemento do Camiño de Santiago, que recolle entre as súas actuacións prioritarias tanto a 3.1, mantemento viario, señalización e seguridade vial no Camiño de Santiago, como a 3.2, Camiño de Santiago accesible. Porén, a vista da realidade non parece que estea sendo unha liña tan estratégica, todo o contrario. Como xa dixeron as voceiras, as compañeiras do BNG e do PSDG, hai apenas 3 semanas o Xornal La Región recolle unha nova sobre como, ante a inacción da Administración, a veciñanza se está ocupando de desbrozar a senda. Mais, como xa explicou a voceira do BNG, os problemas tamén teñen a ver coa sinaléctica e a propia seguridade das e dos camiñantes. Por todo iso, como dicía, consideramos urxente a actuación da Xunta de Galicia e votaremos sí a esta proposición non de lei. Gracias, señora.